Non é a primeira vez que o Bloque Nacionalista Galego denuncia a situación de abandono na que se atopan as instalacións da piscina municipal da Cachada. Culpan desta situación directamente a empresa concesionaria da mesma, que non mantén en bo estado nin as instalacións nin tampouco renova o material cando se queda obsoleto, co conseguinte prexuízo para os usuarios. O que vemos é usuarios que están vindo aquí a practicar o deporte nunhas condicións moitas veces lamentables, con azulexos rotos, canaletas rotas, xa digo, o material do gimnasio que se vai quedando obsoleto ou que vai rompendo polo propio uso non se está renovando, coincidindo coa finalización do contrato da concesión que a empresa ten co Concello. Dende o BNG de Boiro xa solicitamos que o servicio da piscina fose de xestión municipal, que xestionase directamente o Concello, e isto non se tivo en conta. Xa daquela había queixas dos usuarios. O goberno do PP de Boiro, sabendo, ademais destas queixas, fixo caso omiso e o que fixo foi prórroga do contrato coa mesma empresa que viña concesionando este servizo. Piden unha intervención do Concello para obrigar á empresa a que manteña en bo estado as instalacións. Que asixa a empresa que está levando esta concesión, pois que renove que faga un uso adecuado do mantemento das instalacións e renove este material que vai quedando obsoleto.